Bo día. Vimos hoxe presentar a nosa proposta de lei de reforma do Regulamento do Parlamento que ten que ver sobre todo cos dereitos das persoas con discapacidade ou con diversidade funcional. Están recoñecidos legalmente os dereitos, pero pois máis dunha década despois da Convención da ONU sobre os dereitos das persoas con discapacidade, podemos dicir que efectivamente non gozan desa igualdade de condicións na vida en comunidade, pois en ningún lugar do mundo, pero tampouco no noso país. A nos parécenos que malias leis aprobadas, lei de accesibilidade, lei de comunicación audiovisual que garante accesibilidade nos medios de comunicación, ou as leis que blindan pois o dereito ao emprego, pois reservando un 2% de emprego nas empresas de máis de 50 traballadores e traballadoras e nas administracións públicas, pois os dereitos, cando non levan acarreado pois un fondo económico, non levan tampouco unha decisión política de leválos adiante, convírtese en dereitos de papel. E o que pretendemos hoxe, pois cunha reforma sinxela do regulamento do Parlamento, que neste caso sí que non exixe un gran investimento económico, máis que redistribuir os recursos da propia Cámara, e blindar os dereitos das persoas con discapacidade, polo tanto avanzar en dereitos toda a sociedade, na Cámara Legislativa Galega, nesta casa, pois para que seña un pouco máis común, non? Entón, cremos que avanzamos no disposto no Real Decreto Legislativo 1/2013, polo que se aproba o texto refundido da Lei Xeral de Dereitos das Persoas con Discapacidade e que interpela aos poderes públicos en relación á necesidade que avancen na toma de conciencia social para a promoción da igualdade de oportunidades e a non discriminación. Así pois, esta proposta de lei que presentamos é unha reivindicación esencial dos colectivos que traballan no eido da discapacidade no noso país e, pois, simplemente, pero nada menos que a Comisión de Discapacidade, que funciona con carácter non permanente no Parlamento, pois se convirta nunha comisión como as demais, non? Que teña o mesmo carácter que o resto de comisións permanentes, tendo tamén capacidade propositiva. Neste momento, a comisión que existe, que ademais vai moi atrasada a respecto do propio plan de traballo que se marcou, non ten carácter propositivo, máis alá de que despois se fará un ditame con conclusións. Entón, o que propoñemos é que seña unha comisión regular na que tamén se controle o goberno, pois no eido da discapacidade. Nesta décima legislatura, constituíronse con carácter non permanente tanto a Comisión de Igualdade como a de Discapacidade, pero ambas pois van atrasadas nos seus traballos. A nos parece nos de recibo que materias como a igualdade, a discapacidade e o emprego nun país no cal pois a principal característica do mercado laboral é a precariedade do emprego, pois deben ser comisións permanentes nesta Cámara, non? Así pois, o que propoñemos tampouco modificaría grandemente o traballo do Parlamento, dado que existe unha comisión quinta que case pois un caixón desastre onde se inclúen pois sanidade, política social, emprego, todo o que ten que ver coa igualdade, todo o que ten que ver coa discapacidade, e que ten tres sesións ao mes. Así, esta comisión podería reducirse a dúas sesións como o resto de comisións e crearse estas outras que, como xa funcionan comisións non permanentes, tampouco engadirían pois un gran volume de traballo ao que xa existe. Pero ademais, pois con esta proposta de reforma queríamos facer en global máis inclusiva toda a Cámara, e por iso pois queríamos recoñecer explícitamente a oficialidade da lingua de signos, das linguas de signos, tanto galega como castelá, neste Parlamento. Na actualidade, o regulamento establece que as linguas oficiais desta Cámara son o galego e o castelán, nos o que propoñemos é que señan tamén as súas respectivas linguas de signos. Sucede que o castelán, igual que o catalán, pois xa está recoñecido como lingua oficial, pero nos o que propoñemos é que tamén se recoñeza a galega, que se dé un avance co recoñecemento da oficialidade da mesma por parte do regulamento deste Parlamento, o que contribúe, pois, por unha parte, á inclusión das persoas con discapacidade auditiva e xordocegueira, pero tamén, pois, o avance da normalización lingüística. Logo, outra modificación sinxela, pero de carga simbólica,
é recoñecer explícitamente que as persoas que señan asistentes persoais, tanto de deputadas ou deputados, como pois do persoal que ten acceso ao hemiciclo, poida pois acceder ao hemiciclo. Neste momento, simplemente, o acceso ao hemiciclo depende dunha autorización da presidencia. Non se recoñece explícitamente que se hai un deputado ou deputada con diversidade funcional que precisa de apoio dunha terceira persoa, pois que ese asistente persoal poida acceder ao hemiciclo. Un xeito de visualizar esta figura na que o Parlamento pois propuxo avanzar e que pois máis de 10 anos despois da primeira PNL aprobada nese sentido pois non se avanzou o suficiente. Pero é que ademais queremos resaltar que a inclusión non debe ser non debe ser o excepcional, non debe ser algo que haxa que adaptar para que todas as persoas accedan, senón que debe ser a norma. As institucións públicas deben ser inclusivas e que na Cámara de Representación da Cidadanía Galega, pois se hoxe mesmo unha deputada ou un deputado con diversidade funcional en cadeira de rodas chegase, pois eso, a ser representante público, pois en primeiro lugar nos atoparíamos que chegaría xa a un edificio no que físicamente non está adaptado para desenvolver o seu traballo con normalidade, pois na porta chegaría con ese lastrado que xa debería estar eliminado segundo a Lei de Accesibilidade. Tería que agardar a que lle abrisen as dúas follas da porta porque non somos unha institución accesible, tería dificultades para dispor dun despacho como que temos nos na planta baixa, terían que adaptalo, só podería utilizar determinados aseos. Acceder ao hemiciclo sería ben difícil, mesmo pois para subir as escaleiras terían que poñer ese sistema de elevador que hai que nen sequera funciona correctamente, non podería acceder ás salas onde se celebran habitualmente as comisións. É dicir, non se preveu que unha persoa con capacidades diferentes puidera ser deputado ou deputada. Por eso dicimos que a inclusión pois entende como unha excepción e nos pensamos que debe ser a norma. Así pois, con esta proposta de reforma do regulamento, establecemos pois que a Cámara de Representación da Cidadanía Galega entenda pois como dereitos de cidadanía que todas as persoas señan como señan, teñan, valga a redundancia, non, os mesmos dereitos, para empezar, pois o dereito a ter a oficialidade da lingua de signos, o dereito pois a poder acceder con apoios de terceiras persoas, se así o precisa, a ser deputado ou deputada ou funcionario desta Cámara e poder acceder ao hemiciclo e comisións, e tamén pois que a Comisión de Discapacidade non seña, digamos, unha comisión de segunda que ademais incluso pois retrasa o seu propio plan de traballo e seña unha comisión como todas as demais. Que tal, bons días. Hoxe comparecemos presentando esta proposición de lei que debateremos durante a xornada de mañán cun propósito claro que enunciamos desde había moito tempo e é que estábamos en política para ampliar dereitos. E a primeira ampliación de dereitos necesaria é a igualdade de oportunidades. Para empezar, a igualdade de oportunidades para expresármonos todos e todas na Cámara que é a sede da soberanía popular de Galicia. E para iso cumpría facer tres reformas que para nos eran esenciais. En primeiro lugar, a declaración de oficialidade das linguas de signos do galego e do castelán nesta Cámara. En segundo lugar, mellorar a accesibilidade de conformidade a como son calquera dos edificios públicos modernos dunha institucións democráticas dun país avanzado. E en terceiro lugar, que a discusión sobre as cuestións de igualdade e de diversidade funcional non teña un carácter excepcional, senón que estean normalizadas e que ademais se podan obter regularmente delas e das súas sesións pronunciamentos políticos, de igual maneira que sucede en calquera das outras comisións en materias que son competencia da comunidade autónoma. Temos que acabar ca situación de excepcionalidade que teñen neste momento esas dúas comisións que se referiu Paula, de igualdade e de discapacidade, para facer as comisións con todas as garantías, con plenitude de efectos neste Parlamento de forma indefinida, porque a cuestión da superación das desigualdades non é coyuntural, é estructural e é un mandato propio dun Estado social. Polo tanto, nos queremos abrazar definitivamente a modernidade e a loita pola igualdade tamén no regulamento da Cámara e por iso quixemos que simbólicamente e máis que simbólicamente na realidade a primeira proposta que facemos
neste período de sesións con carácter de proposta de lei seña precisamente esta e non outra, porque estamos comprometidos e comprometidas ca ampliación de dereitos e coa igualdade de oportunidades. Se queren formular algunha pregunta, estamos á súa disposición. Pois a nos gustaríanos que dentro dos 30 anos houvese unha conmemoración mediante unha ampliación de dereitos. A ampliación de dereitos significa a reforma daqueles textos que regulan a convivencia tamén no Parlamento e, polo tanto, nos propoñemos unha reforma do regulamento que consolide unha ampliación de dereitos que non pode quedar condicionada pois ao bon facer da presidencia en cada momento. Nos non duvidamos do bon facer da presidencia, pero queremos que isto se recoñeza por lei e a lei interna do Parlamento e o seu regulamento. Por lo tanto, que mellor broche para esa conmemoración do 30 aniversario desta institución que a súa plena incorporación ao discurso de igualdade. E a discurso de igualdade non solamente a eliminación de barreiras arquitectónicas, que, como vos coñecedes, son aínda moi importantes, as dificultades que temos para acceder á tribuna, por exemplo, con xente que está en cadeira de rodas, son constantes, e as vimos nesta legislatura, e vos fostes testemunha diso, máis alá diso consiste, primeiro, a eliminación física desas barreiras, en segundo lugar, a eliminación das diferencias xurídicas entre unhas comisións e outras. Unha comisión con todas as da lei, de carácter estructural, que nos permita debater de forma ordinaria, dúas veces ao mes, con un regulamento pautado, igual que no resto das comisións, o funcionamento tanto de igualdade como atención á diversidade funcional. E, en terceiro lugar, a proclamación como oficial, o que xa é normal para unha parte importante da sociedade en determinados ámbitos da diversidade funcional, que é o desenvolvemento pleno das linguas de signos do galego e do castelán. Por lo tanto, pensamos que é unha oportunidade magnífica para que a Cámara faga un recoñecemento a favor de igualdade de toda a cidadanía. Hai outro tema que tamén é sintomático de como en 30 anos é preciso facer unha reforma do texto que, como dicía Luís, pois é o que rexe este Parlamento, que a falta de linguaxe inclusiva. Nos, cando presentamos esta proposición de lei, a Xunta fai un ditame sobre impacto de xénero, e unha das cousas que avalía é se utilizamos unha linguaxe inclusiva, que nos, na nosa reforma, se utilizamos. Pero é que o propio texto base non ten esa linguaxe inclusiva, os dereitos siguen sendo dos deputados. E iso tamén sería unha necesidade de reformar, non 30 anos despois.